Na imposta en que eu descía polos ríos priquiceiros, deixaron de turrare por min os irgadores. Indios de pel vermella, ouveantes e frecheiros, chantáranos en coiros aos esteos de cores. Ningunha coida eu tiña daqueles mariñeiros. De cotón e de trigo miña adega abastada, cando xa esmoreceran os laios barulleiros eu, ceibo, polas augas ia en cansa baixada. Da escumante mareia de fero batuxar, nun inverno e máis torda con rapar recén nado eu corrín, e ni as illas fustrigadas do mar aturaron as años como eu teño aturado. O trebón abenzoara meu velar mariñeiro. Sin estranar a ollada das máis parvas farolas, eu 10 noites bailei, cal cortizo lixeiro, mesmo con o ofegado nas randeiras olas. Calmazán agredoce dun neno gorentada, a auga verdecente o meu casco mollou, e de viños golsados a coberta enlixada ceiboume da taxentas, e limpo me deixou. Dende aquela, eu bañeime no poema salgado do mar, que coas estrelas pola noite se alcende, a engolir o azul verde por onde un ofegado a cismare, lourido, as vegadas descende. Eiquí, atinxire súpeto nun azul tresvarío, con ritmo vagariño do día no refrexo, máis forte co augardente con tanxer largacío, os vermellos formentan do namoro amarguexo. Sei dos ceios furados por lóstregos e trombas, correntes e sucheos, tamén sei do serán. Do amencerei saltado como un pobo de pombas, teño ollado a miúdo o que se arela en van. Dun místico arreguizo ollei cuberto o sol, a alumear longos morados sedimentos. Calos vellos actores a facer o seu rol, as foulas buligaban seus estarrecementos. Soñei, na verde noite de neve alabarante, vi corrubindo os ollos dos mares devagar, e da seiva inaudita o circular puxante, e co espertar dourado do fósforo a cantar. Seguín meses inteiros como atolo armentío o asalto das foulas no mariño rochedo, sen coidar que dos astros o tremer lucidío o mar asoballaba co seu tripar inquedo. Atopei, sabiades, incrível florida, en mistura de flores con ollos de panteras, arcos da bella circios, dos ceios en descida, no mar, sob do horizonte verdes fatos de feras. Eu vin nasas enormes nos illós formentar, dun leviatán a prea podrecer nas xunqueiras, hai augas naquizarse e do seu esfragar para o lonxano aviso o nascer das pincheiras. Soles de prata, lume, foulas de nacre, xelos, medoñentos naufraxos nas escuras paraxes, onde as cobras rilladas caen feitas novelos, das árbores retortas de arrecendos salvaxes. Quixen ondas douradas a mostrarlle os cativos, peixes de ouro a cantar sobre do azul lavalo, deu movento as súas azas por intres fuxitivos, cala escuma foulenta que abenzou ao debalo. Esleirado a miúdo do trópico e do polo, dos mares aloucantes e de doce a rolar, flores mouras rubían chuchantes ao meu colo, e eu ficaba en xionllos, cal muller a pregar. Península boligante no courel a levar das bardallantes aves esterco e retesías, eu bogaba, e na emposta meu ronsel a cruzar, baixaban ofegados o bord das marusías. Arastora, chimpado cara o éter baleiro de paxaros, perdido polo mar e zamurdo, non achei no horizonte monitor nin veleiro, que viñera a apañare o meu casco faxurdo. E ceibo, a fumegar nas trevas violeta, dos ceios eu furei o muro avermellado, que leva como a doce que gorenta o poeta, ouricelos de sol e visgo azuado. E corrín, embrullado no eléctrico luar, levando de min cabo hipocampos escuros, cando os xullos queimantes facían abafar os ceos ultramariños cheos de ardentes furos. Eu, que tremei a ouvire dende moi lonxe o brado dos demoros en fío e dos mestos remuiños, o acougares das augas dispois de ter fiado. Dos peiraos da Europa arelei a loumiños. As illas sideraes eu vin, lonxanas terras de Zeus tres variantes abertos ao remeiro. Ti, na noite sen fondo, durmes e te desterras cos paxaros dourados, ou vigore vindeiro. Foi sobexo o meu pranto. O amencer é maguante,
Férida é toda a lúa, todo o sol fai chorar. Agre amor ateigoume de torpidá emboutante, que quebre a miña quilla e que volte eu pro mar. Arelo auga de Europa e só atopo un charqueiro, moi frío e mouro, en onde perto do estrelecer hai un neno en crequenas a ceibar silandeiro, un barquiño volalla, para o seu triste lecer. Arastora, bañado de ondas esgarecidas, os ronseles das naus xa non podo arrubar, ni esguellalo arruallo das bandeiras velidas, nin baixo os feros ollos dos pontois navegar.